Sí, como saben, esa foi unha reflexión que nos fixemos antes de que chegara o Partido Popular ao goberno da nación. Logo despois o presidente do goberno confirmou esa posibilidade técnica e, polo tanto, tendo en conta esa licitación de máis de 1.500 millóns de euros que fixo licitación e adxudicación que fixo a ministra Pastor, non temos ninguna dúbida que agora mesmo estamos en condicións de cumprir ese prazo 2018.